Benvidos, boas tardes. Moitísimas gracias a Ana Pastor, que nos acompaña hoxe, a todas as autoridades que tiveron a ben hoxe acompañarnos, por suposto, o vicepresidente da Diputación. Como sabedes, a colección deste museo é moi ampla, tanto pola variedade de xéneros que abarca, que non se reduce ás chamadas Belas Artes, como polo extenso arco temporal que abarca, que nos leva desde o Paleolítico ata os comezos do século XX. Pero é precisamente a arte máis contemporánea a que ten menor representación na nosa colección. Está moi presente, iso sí, nas nosas exposicións temporais. A actual mostra de Berta Cácamo é un bo exemplo, ou a que en uns días inauguraremos en colaboración coa Facultade de Belas Artes Pregar a Pintura. Pero con este proxecto que hoxe poñemos en marcha, damos un paso máis alá, infiltracións, un ciclo que incorpora a práctica saudable de convidar a artistas contemporáneos a contrastar a súa obra coa colección permanente do museo. Unha práctica que estáse a facer xa en algúns dos máis importantes museos a nivel nacional e internacional. En Galicia podemos citar algunha intervención moi puntual neste e noutros museos, pero o que fai deste proxecto un proxecto singular é a súa vocación de permanencia e a vontade de incorporar os discursos e os debates presentes na arte contemporánea e, por extensión, a nosa sociedade, a través dun mosaico de miradas as dos artistas que irán pasando por infiltracións nos vindeiros anos. Hoxe abrimos o ciclo comisariado coordinado por Iñaki Martínez Altelo coa mirada de Mónica Alonso, que une neste proxecto o seu interese na historia da arte galega coa súa paixón por descifrar os valores comunicativos da cor e tamén os valores terapéuticos. E teremos tamén neste ano con nós o artista colombiano Alberto Baralla, que está a traballar no proxecto, co que nos sorprenderá no outono na segunda cita deste ciclo anual. É moi oportuno abrir con Mónica Alonso a pel do museo nesta altura do ano, pois a semana que ven conmemórase o Día Internacional dos Museos, que este ano ten como lema Museos pola Educación e a Investigación. De alguna maneira, este proxecto sérvenos para reivindicar a labor de investigador pedagóxico que se realiza non só desde o ámbito académico, desde o museo, senón tamén desde a propia práctica artística. A infiltración de Mónica Alonso é un magnífico exemplo de investigación artística. A súa indagación nas cores da pel nas obras de arte invita aos espectadores a prestarlle máis atención ao que nos comunica o ton da pel de cada personaxe pintada ou esculpida. Tamén unha mirada un pouco á inversa do proceso creativo. Como terán ocasión de comprobar nos minutos, non só cambia a nosa percepción sobre as obras que ela elexiu e nas que interveu, senón tamén nos abre as novas lecturas das demais pezas da nosa colección. Quero agradecerlle a Mónica que asumise a responsabilidade de ser a primeira creadora en enfrontarse a este reto e felicitala por facelo dunha maneira tan estimulante. E quero agradecerlle de unha forma moi especial a Iñaki Martínez Altelo que este a traballar con tan bo criterio como nele é habitual, non son quen agora de contar que é un dos mellores expertos comisarios de arte contemporánea galega, que, por exemplo, dirixiu nunha etapa magnífica o Marco de Vigo e outras institucións. E quero tamén felicitarlo por presentar propostas como a que él me presentou, como esta, que nos ofrecen novas maneiras de ver o mundo desde as salas do museo. Cedo a palabra a Iñaki Martínez Altelo. Moitas gracias. Pois, moitísimas gracias, Ángels. A verdade, bueno, vou a falar sin papéis, así, a lo loco. A verdade que, bueno, que estou super agradecido desta
de que se aceptase desde un museo como este unha proposta que eu levaba moitos anos dándolle voltas a intentar facer algo así nun museo histórico, poder facelo aquí é todo un luxo, non? Como ben sabedes, no Museo de Pontevedra, igual que na maioría dos museos, hai unhas salas dedicadas ás exposicións temporais, que son estas, onde temos estas magníficas exposicións dedicadas a Castelao de Fotoperiodismo e a de Berta K, como que vos recomendo que vexades tamén, se non o fixéchedes. E despois están as salas dedicadas á colección permanente, non? Que normalmente son salas nos museos que son máis estáticas, que a veces se fai pois algún cambio cando hai algún préstamo, ou cada determinado tempo, meses, anos, se fai algún cambio, porque tamén a museografía vai cambiando. E a colección do Museo de Pontevedra é unha colección riquísima, con miles de pezas, que só hai mostrada, está mostrada unha pequena parte, e hai obras desde a prehistoria ata case a actualidade. Entón, digamos, con isto case a actualidade é onde ven a entrar este proxecto de infiltracións, non? De introducir estas linguaxes contemporáneas nas salas da colección. Son artistas convidados a facer obras específicas inspirándose na colección creadas en, polo menos neste caso, a ver o que pasan cos próximos artistas nas salas da colección e para ser mostradas no mesmo espacio, establecendo pues, estes diálogos, estas novas lecturas que os artistas, digamos que a modo de investigadores, fan nuns espacios como este, ¿no? Como decía, é poder facer este proxecto nun museo como este todo un luxo, pola riqueza das coleccións, pola variedade e tamén polo equipo, un equipo que eu casi non coñecía e foi todo un luxo traballar aquí. Foron, o sea, Mónica e eu, que levamos traballados en, non sei, centros de exposicións, quedamos sorprendidos da... Era como, cando se fai isto? Xa está. O sea, todo estaba xa e todo estaba perfecto, ademais, non? O sea, de verdade que non é peloteo, que teño xa o contrato firmado e tal, que é unha profesionalidade increíble, o sea, desde, o sea, e todos os departamentos, desde, eso, por suposto, desde Ángeles na dirección, pero Cruz, Pilar, Fátima, Moisés, Sagar, Carlos, Sonia, bueno, obviamente me olvido de xente, e hai xente que non cheguei nin a coñecer, ¿no? Pero foi todo como un reloxo, foi todo moi, moi ben, e espero que, bueno, que vos interese, ¿no? Este ciclo, Infiltracións, eso, empezamos hoxe con Mónica Alonso, unha artista cunha trayectoria de exposicións en Galicia, pero tamén en España internacional, de exposicións, residencias, bolsas, unha artista con un inmenso recoñecemento e tamén unha referencia, oxe, vexo por aquí tamén novos artistas, unha referencia para novos artistas. Entón, poder empezar con ela é todo un luxo, porque entendeu perfectamente o meu proxecto, incluso creo que o superou. Quero dicir, este proxecto de invitar artistas a traballar na colección era algo como que ela tamén fixo algún traballo como comisaria. Entón, digamos, a súa visión e a miña encaixaron perfectamente e cando nos pusemos a traballar, pois... empezamos a percorrer o museo e empezou a seleccionar obras que lle iban ben polo seu, bueno, para o seu proxecto. Nos pareceu moi interesante tamén percorrer as distintas salas da colección. De feito, a exposición está nas tres plantas da colección, hai obras desde o barroco ata Leiro, hai moitas artistas mulleres, son todas obras de artistas galegos, o que tamén, bueno, foron escollas da artista, e ela, eso, que leva moitos anos traballando, nos xa traballáramos moitas veces xuntos, varias veces xuntos, en obras, digamos, como máis envolventes. Aquí fixo un traballo máis conceptual, máis minimal, que se entende perfectamente, o sea, que calquer persoa cunha mínima indicación o pode entender, pero ao mesmo tempo ten un montón de capas de lectura para chegar a disfrutalo. Hai tamén un folleto que nos explicará, eu creo que máis ela, e bueno, nada máis, lle vou a pasar a palabra. Eso, moitas gracias a todos, disfrutade moito, que eu creo que é para disfrutar. Creo que tamén unha boa excusa este ciclo de infiltracións para con cada artista volver
o museo, porque o museo é unha maravilla, cada vez que se visita se descubren cousas novas, e eso, outra unha vez máis, Ángeles, gracias pola túa visión e pola túa confianza, porque non é tan fácil poder traballar con artistas contemporáneos nun museo clásico. Os museos, para avanzar, teñen que estar aberto a creación, máis nunha cidade como esta, Pontevedra, coa Facultade de Belas Artes. Bueno, pues eso, a seguir por aí. Gracias. Hola. Bueno, quero agradecer ao Museo de Pontevedra e ao seu equipo o apoio e o benfacer en este proxecto. E a nomear tamén a todas as persoas que maravillosamente traballaron, xa as nomeou Iñaki, entón xa non, que se den por nomeadas, non? Quero agradecer tamén a Iñaki por terme elexido para iniciar este proxecto Infiltracións. É un proxecto, podo decir, dos máis complexos que fixen na miña vida. Tamén vos quero agradecer a todas e todos vos que estades hoxe aquí nesta presentación. Ben, a pel do museo, a coleccionista de cores da pel, é un proxecto tremendamente perceptivo. É un proxecto que, como en obras anteriores, elixo unha historia para contalo. Unha historia que ten como interese chegar moito máis ao espectador, ser moito máis poética. Entón, a historia que elaborei en este caso é a coleccionista de cores da pel. É a historia dunha coleccionista de cores da pel que está obsesionada coas cores carne. Entón, consciente de que a pel viva é moi difícil de materializar en cor, considera que nos cadros os artistas xa tomaron as decisións específicas sobre as cores que utilizan. Entón, considera que xa son cores maravillosas. Para conseguir estas cores, esta coleccionista contrata un copista para que as materialice en pintura, saque a fórmula e compartir esta fórmula co espectador. A figura do copista existe, a ficción sí que existe, hai un copista que veu aquí ao museo e sacou as fórmulas, que va de saber. Entón, esta exposición está formada como por varios elementos. E un deles é tamén este folleto, non? En este folleto que explica a obsesión da coleccionista de cores da pel, explica tamén como ver o proxecto, como se pode mirar o cadro real, mirar a mostra da cor obtida, mirar simultaneamente as dúas cores e ser consciente da cor que está ante os teus ollos e despois aproveitar este coñecemento para a tua vida diaria. No folleto hai toda unha serie de cores pel, elexín 15 obras, hai 25 cores pel. Entón, o folleto explica as características de cada cor e contén a fórmula que o copista sacou para facer en pintura plástica. Digamos que o espectador pode levar a fórmula a unha tenda de pinturas e dar unhas indicacións que aparecen no folleto e ter a pintura. Como estamos ante unha colección estupenda do Museo de Pontevedra, conseguín sacar unhas cores pel ben interesantes. Despois, cando fagamos un pouco o percorrido, vades a poder ver pel de anxo, pel dolorosa, pel de nena, de home, pel branca, pel negra, pel de alabastro, pel de granito, toda unha serie de peles que nos permitirán
facendo o exercicio de percepción que entre en nós, e nos permitirá, que tamén un dos obxectivos, que nos coñezamos moito mellor a nós mesmos, que nos visualicemos, nos coñezamos máis a nós mesmos e que tamén coñezamos a todos os que nos rodean. Porque moitas veces vemos os rostros e os rostros non lo dicen todo. E non quero alongarme na presentación, porque creo que o proxecto está claro, e agora pois convidarvos a que nun exercicio moi perceptivo e individual collades o folleto A coleccionista de cores da pel e vos deixedes levar polas tres plantas do Museo de Pontevedra. E creo que vamos a facer unha visita guiada e xa seguimos en ese momento. Bueno, temos con aquí o vicepresidente da Diputación que tamén nos acompaña. Eu vou ser moi rápido. O primeiro que quero dicir é agradecer a dirección do museo e a xerencia do museo o traballo que están facendo, un traballo e unha actividade frenética. Eu creo que o que estamos presentando nos últimos meses é algo, pois casi todos os días temos actividades e casi todas as semanas temos novas coleccións e novas presentacións. Pero non me podo esquecer, e ás veces me esquezo, é un déficit meu, de todos os traballadores do museo, porque para que estas coleccións existan é moitísima xente que está implicada. Estamos a vivir un momento, a verdade que é maravilloso do punto de vista cultural en Pontevedra. Temos desde a Diputación de Pontevedra o Museo de Pontevedra con novas coleccións, temos os retos dos museos centrais de leválos a cabo, de convertir o convento de Santa Clara nun edificio do museo, e da gran bienal do ano 25, que polo que estamos vendo vai ser probablemente, eu vou dicir así, a mellor bienal que houve en Pontevedra en toda a súa historia. E todo iso é gracias aos traballadores do Museo de Pontevedra que están traballando de verdade arreo. Pero este proxecto, cando me presentaron, a verdade que me pareceu algo maravilloso, unha idea do comisario de Iñaki Martínez, Infiltracións, que ven a pôr en valor o que temos no Museo de Pontevedra e o que temos ás veces non o pomos en valor, non o valoramos como debe ser, cunha nova ollada, unha ollada actual, unha ollada moderna, unha ollada desde un punto de vista moi distinto. En este caso, quen mellor que a artista que temos aquí, que é Mónica Alonso. Eu sabín a exposición ontem, explicoume un pouco, e a verdade que é algo increíble que te fai pensar, te fai redescubrir obras de arte maravilloso, porque a escolla que fixo foi a verdade que de moitísimo mérito, pero sobre todo te fai ver a obra de outra forma e de outro punto de vista, un punto de vista moi personal, un punto de vista moi artístico e moi particular. É curioso, eu dicía artista ontem, que non só ves a obra dunha forma distinta, as obras que están ao arredor e que non teñen tido esa interpretación por parte da artista tamén as ves dunha forma distinta. Por tanto, que un artista veña a Pontevedra e teñamos o luxo de que veña aquí a ensinarnos a ver outro punto de vista de obras que xa coñecíamos, é un luxo. Agradecer a artista, agradecer ao comisario, agradecer a todos os que estamos aquí presentes e simplemente disfrutar desta nova exposición do Museo de Pontevedra. Moitísimas gracias a todos e moi boa tarde.